Grupo autor da proposición non de lei, señora Pontón. Moitas grazas, señor presidente. A verdade, eu quixera empezar por unha primeira cuestión que, ainda que de carácter xeral, e non quero que este debate se desvirtúe. O que me sorprende é que PP e PSOE se poñan a competir en relación con quen ten máis responsabilidades na desaparición das caixas. Entre outras cousas, porque a modificación da Lorca, se non lembro máis mal, que é o que abriu a porta á privatización que estamos vendo neste momento, fíxose con un acordo Zapatero-Rajoy, e todos os decretos que foron sinalando ese proceso para a desaparición das nosas caixas, pois tiveron sempre o aval do Partido Popular. Todos excepto un, curiosamente, o PSOE abstívose, o PP abstívose. Se chegan a votar en contra ese decreto que permitía e que avalou todo o proceso de privatización das caixas, non se tería aprobado. Por que se abstivo o PP e non votou en contra? Porque estaban de acordo e simplemente estábamos en campaña electoral e querían salvar a cara aquí, pero non había realmente ningunha diferencia de fondo. Por lo tanto, menos cinismo neste aspecto. E miren, a súa intervención é delatadora. Vaise a vender a colección de Caixa Galicia. E se vostede vai a ese expediente que, por moito que digan en toda a lei de patrimonio, non hai ningún problema para que se declarara como unha única colección, porque esas obras teñen unha unidade que é formar parte dos mismos autores, da misma, señor Puy, da mesma unidade da pintura máis importante do século XIX e século XX, pero é que, mire, ten vostede as súas mentiras. O Diario Oficial de Galiza desminte o que vostede está dicindo e o que vostede ven afirmando en relación con coa colección de Caixa Galicia. A colección artística de Nova Galicia Banco ten as súas orixes nas coleccións reunidas por Caixa Galicia desde finais dos anos 70 do século XX. En xaneiro de 1989 creábase a Fundación Caixa Galicia Claudio San Martín, unha fundación vinculada á entidade financiera co fin de promover a cultura nas súas múltiples facetas e manifestacións, que ten como un dos seus obxectivos xestionar e incrementar a colección iniciada daquela. Tamén estaba baixo o protectorado de unha fundación con interese cultural e, polo tanto, se non a conservan foi por unha decisión do Partido Popular que nunca vostedes acabarán de explicar nesta Cámara. Nós o que hoxe queremos, señor Puy, nós o que hoxe queremos é que esa colección non se venda, porque non é que non la regale o Estado, é que dos galegos e das galegas. Ou acaso Caixa Galicia non era dos galegos e das galegas? Os aforros cos que se compraron esas obras de arte non formaban parte dos aforros dos galegos e das galegas. Segundo o seu criterio, tamén se podería entón vender a colección de Nova Galicia Banco, porque vostedes consideran as obras de arte que nós tiñamos neste país como un activo financiero e non lles importa en absoluto que se constate e que se consume un espolio, que é o que a nós nos parece absolutamente gravísimo neste momento. Pois mire, o acordo está incumplido. A Fundación non é propiedade da Xunta, a Fundación está tutelada pola Xunta de Galiza e o futuro da mesma é incerta. A titularidade non é da Xunta de Galiza, é dunha fundación. Por lo tanto, pedimos menos demagoxia e se realmente vostedes tiveran preocupación por evitar que o noso patrimonio agora sexa expoliado, porque é un expolio do patrimonio dos galegos e das galegas, que eso pasaran a ser un activo financiero, señor Pedro Puy, se vostedes tiveran algún compromiso con este país, votarían a nosa emenda e non serían cómplices, efectivamente, de que ese patrimonio se vaya a vender. Aceptamos a emenda do Grupo da AGE e non aceptamos a emenda do Grupo Socialista. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias.